Precisamente falando de recantos, vámonos a dar, se les parece, unha volta polo que foi esta magnífica temporada Recantos 2025-26 de Luar. O comezo desta temporada de recantos non deixou indiferente a ninguén. 20 recanteiros que entraban con moitas ganas de vivir esta nova experiencia para eles. Ao longo de 6 fases vivimos momentos inesquecibles e actuacións pro recordo. E aínda que había talento dabondo, non todos podían chegar ata a gran final. Na primeira fase deixáronnos Sori Vidal, do Bierzo, Marcos Otero, do Recanto de Vigo, Caíño, das terras de Pontevedra, Así son as hembras en Guadalajara. Dani Méndez, do Recanto de Ourense Sur. Na segunda fase tivemos que despedirnos de Andrea Velasco, de Ourense Norte, Monse Angueira, de Xallas Abarcala, Cris David, das terras da Coruña, Abel, das terras d'Ordes. Xa adentrados na terceira fase, os recanteiros que abandonaron o concurso foron Nuski, do Miño Oriental, Paraui, das terras do Eume, Jenny, de Lugo Norte, e Mariana, do Recanto da Fronteira de Portugal. A cuarta fase foi unha das máis exixentes. Foron eliminadas Tami Madoi, do Baixo Miño, e Cris, de Lugo Sur. Interrompendo a metade da competición, celebrouse unha repesca na que conseguiron volver ser concursantes de pleno dereito Monse Angueira e Cris. Na quinta fase houbo moita tensión, pero finalmente tivemos que despedirnos de Fran, recanteiro de Bergantiños, Costa da Morte, e Monse. Así chegamos á sexta e última fase, na que dúas concursantes quedaron ás portas da semifinal: Cris e Flor Becerra, de Galicia Centro. A semana pasada vivimos a primeira semifinal na que se enfrontaron Lamar, de Noia Barbanza, e Rocío, de Lugo Centro. Tras unha noite moi axustada, Lamar converteuse na primeira finalista, sendo así Rocío a última das concursantes expulsadas. Todos eles deixaron unha pegada que xamais olvidaremos.